Cervás é unha parroquia que se localiza no oeste do concello de Ales. Nela atópase a igrexa de San Pedro de Cervás, unha construción de estilo románico da segunda metade do século XII. E a súa nave central data do ano 1784, século XIII. Logo dun incendio, reconstruíse no ano 1940. Hai que destacar que da súa edificación primitiva só queda a ábsida semicircular con canaliños. A igrexa é de nave única, dividida en tres tramos por medio de arcos fansóns, apoiado sobre pilastra. No primeiro espazo sitúase un coro alto. Os seus muros son de pedra, agás as bóvedas de cruzaría da nave. É unha igrexa moi sinxela, dende o punto de vista ornamental, e conserva canzorros e ventás que originariamente foron seteiras. A fachada principal plasma diferentes xogos simétricos. Sobresae a espadana dividida en dous corpos, o primeiro coas campás e o segundo cun elemento central rematado por pináculos.